Como teño a piñata por culpa de comer centolas en Cascalas, vou ter que poñer os implantes nun astillero, me cago hasta... Me andas aquí! Por ti anda buscando eu? Si, lo. Como é bandolera. Pero mira, este non é o sitio axeitado, non sei se me entendes. Discrepo. Calquera sitio, a calquera momento, para levar un trallazo. Me cago en tal, pero tives a por todas trallazo, tes un vocabulario, eso é de Nacho Vidal. Veño por todas. Claro, porque eu merezo, non? Merezo, non ben. Me cago, pásame moito. Mira, vamos facer unha cousa. Vamos quedar despois de traballar mellor, porque aquí está un sitio sempre sospeitoso, pero despois nos relaxamos ti máis eu. Esa que eres, xa che coixo. Esa mona. Como que fago se viñeche aquí dicindo que me querías pillar, que non sei que, pois... O único desexo que teño é de pegarche unha lagazada, lambón. Ti pensas que este corpo ten fame de homes ou que? Non fame de nada, pero quero dicir que foi un pas me equivoquei meu. Viñeche así, por que querías... Que é eso? Isto? Sí. Isto estaba tirado por aí polo superadiante. No medio das latas. Ten vida propia, que latas? Das de atún. Dar de atún, nada menos, me cago en tal, o sea, é natural, ó. E que, pois, a mí o que se me ocorre é que se estaba coas latas de atún, eso é porque as dúas cousas teñen dentro colas. E huevas! Amigo, o que se me ocorre é que estou hasta con a de andar a limpiar todo o que deixas tirado por aí. Pero... Pero nin pera. Como volvas a deixar algo tirado polo super... Adiante! Rinco os pelos eses que tes na barba, con cera de depilar. Bueno, vale. Espera. Queda con isto. Que é teu. A Corina. A bonitinha. Parece un eólico, carai. Oi, vai cara, tes a cousa miña ou tes que peor cara do normal? Teño peor cara do normal, veo a psicópata esa da Corina, a botarme aquí unha bronca que nin María Santísima. Ai, pobreña, que pasou? Pois eu que sei, que dixo que ia tipo esto aí, que... Que faz con isto? Que fajo eu? Non fajo nada, que me dou ela. Pero onde topache? Que non atopei eu, que atopou ela. Pero... Botou unha bronca, porque hoxe se veo aquí, a berrar. Home, normal, andas con roupa interior que non é túa. Pero que non é roupa... Aquí. Ti por que sabes que esta roupa interior non é miña? Porque iso é de Rafa. De Rafa. Que Rafa? Do meu amigo Rafa do outro día, non o viches? Rafa Guerrero, o juez de línea aquel de penalti e expulsión. Me cago en mi madre. Sei que dices. Bueno, son cousas miñas. Rafa, amigo meu, que outro día... Que lle pasa a Rafa? Para ternos os calzodillos por aí, Rafa. Porque outro día veume recoller porque íbamos a ir a cear e a min tocábame facer caixa, entón o tipo estaba esperando fora e estaba chovendo e dixenlle que pasara. A ver, vas pasar por todas as vocais? Haicho que explicar todo? No, sempre estou imaginando. Princesa, que acabamos aí, puxémonos tontorros e acabamos enredando aí enriba dos palés das cervexas. Só nos callaba eu aquí, aguantando de ti, para que agora me fajas isto con un Rafa calquera, que nin sequera ten un nome bonito, e vas enradas con el. Vai a compañeira de merda ese, que non se pode ser así, na vida, de verdade. Mala compañeira, non che perdono máis. Ai, mira, que gritas, de verdade. Que non é para gritar. Pareces unha llena. Non é para gritar. Un oso. Bueno, ahora vas ti recorrer todo o zoolóxico de Vigo, está cerrado xa. Me cago en Dios, non se pode facer iso. Nas cervezas. Sabendo que bebo eu 2 ou 3 ao día, verdad? Como estéis horas de fluidos e de merda, e de probas de ADN, me cago hasta en diola en todo canto hai. Non te perdono máis. E isto vai ajudar a Rafa, que se lle vai congelar a robaliza. Entendes? Cago no fulano. Carácter ten, cano solta, Rociola. Isto, se traballara o supernito, isto non me pasaba, Compra Supernito, todo muy barato y bien colocadito. Compra Supernito, compra Supernito.